Numerosas persoas participaron na última cata guiada englobada dentro das actividades previas á Feira do Viño de Chantada. Óscar Rodríguez foi o encargado de conducir os asistentes na degustación de 4 caldos, 2 brancos e 2 tintos da Ribeira Sacra Chantadina que estarán presentes na feira, dos que o técnico destacou a frescura e os aromas característicos da zona. A característica máis importante dos viños de aquí é a frescura que teñen, mesturados un pouco con esa acidez, eses aromas tan característicos, a mineralidade que podemos atopar en algún deles, e as cousas que están facendo, que estamos evolucionando a uns pasos axigantados. E que pasamos de facer viño da casa a ter viños en altas bodegas. E incluso ahora exportar xa a fora de España. Sí, xa desde algúns anos xa se exporta bastante, sobre todo a Alemania, Estados Unidos, algo en Xapón. Tampouco a tirada de viño é moi grande para andar sacando para fora, non? Casi consumimos todo en Galicia, pero o que se pode vaise sacando. Óscar é un dos catadores máis novos da zona, unha tarefa que empezou a facer hai poucos anos e que segue con paixón. Como empeza un rapaz tan novo nesto das catas? Bueno, un pouco por compromiso, un pouco porque algún amigo te axuda, e un pouco porque che gusta tamén. É difícil? Non, é moi sinxelo, en contraposición a todo o que pensa todo o mundo, que é bastante complicado, a mí parece algo bastante sinxelo. O único que require é un pouco de traballo, sí. Tens que comparar moitos viños para saber encontrar as diferencias e nada máis. Non fai falta ter a mellor nariz do mundo, non fai falta ter o mellor paladar do mundo, senón probar viños e nada máis. Unha experiencia que leva o xoven catador a englobar os caldos da Ribeira Sacra entre os mellores viños do mundo. Eu estou enamorado dos viños de Ribeira Sacra, non sei se será un pouco porque o levo no sangue, se pola familia, se polos amigos, pero son viños que me encantan, non hai outra cousa parecida no mundo.